por moito que repita unha mentira 1000 veces, non se convirte en realidade, señor Feijóo. Os datos que acaba de dar das enquisas públicas do valor por hora traballada son incertos. Son incertos. Estamos igualmente na cola, polo final, Galicia, nese valor na media estatal, señor Feijóo. Por tanto, deixe de mentir. Segunda cuestión. Os datos da EPA do primeiro trimestre son demoledores para este país, para a súa xestión, que exixirían o seu despido de maneira inmediata, señor Feijóo. Ese é o balance, a herdanza maldita nos 72 meses e 12 días que nos vai deixar a este país, que non vai haber maneira de levantalo, señor Feijóo. Mire, a pobreza no traballo é evitable e a pobreza tamén é evitable se hai gobernos que queren mudar ese signo. O discurso que vos te deu aquí é terrible, señor Feijóo. É mellor un traballo, aínda que seña como un escravo para comer e para vestirse, como no século XIX, que nada, señor Feijóo. Pois non, señor Feijóo. Hai alternativa. Vostede podería vivir con 410 euros o mes, como fan 70.000 traballadores e traballadoras galegas, señor Feijóo. Contéstenos nesta sesión de control. Díganos, se pode vivir, señor Feijóo, con eses salarios? A quen lle está facendo vostede o xogo sucio, señor Feijóo? Estamos diante dunha crise de desigualdade que están a pagar as clases populares e os traballadores e traballadoras deste país. Mentras uns teñen beneficios aos cenos, o Santander e os seus amigos, outros, os traballadores e as traballadoras, pagan este pato, señor Feijóo. Dimita ou mude as súas políticas, señor Feijóo. Está exterminando a este pobo, señor Feijóo. Deixe de gobernar para os que mandan, señor Feijóo, e deixe unha herdanza que seña digna para este pobo, si ten a ver. E díganos, por favor, si vai a manter a conselleira de Traballo e Benestar que está diante de nós ou vai mudar as súas políticas. Porque tamén é certo que por primeira vez vostede, diante dos medios de comunicación, recoñeceu que a situación laboral en Galicia é grave, e claro que é grave, é gravísima, señor Feijóo. Dimita ou rectifique.